Rebeca. E cando... Non sei. Estabas na porta e souben que eras ti. Na porta. Na porta. Hola. Hola. Sonia, non? Sí. Costou chato para casa? Non, que va? Podo? Sí, claro. Agora tamén a tú. Grazas. Botas unha man? Non, vale. Rebeca, a casa é espectacular. Mais todas esas cousas... Son da caseira. Se falei con ela e o sábado ven o seu fillo a recollelas. Non te preocupes. Era sexóloga, comentarasme cando falamos por correo. Sí. Agora estou escribindo un libro sobre a sexualidade nas distintas xeracións. Da sexualidade da xente do povo. Sí. Fagolles entrevistas a xente do povo, claro. Ti non tiñas afirmado un contrato? Sí, e debería marchar xa. Vémonos no almorzo. Pois non sei cando aparecerá esa muller. Non te preocupes, avoa, chegámonos moi cedo. Hola, Alberto. Ai, hola, Sonia, que tal? Perdón que teña que atenderche aquí, xa sabes, teño o despacho en obras. Nada, non te preocupes. Bueno, pois nada, facemos agora o papeleo. Bueno, xa falamos das condicións, pero non está de máis asegurarse. Pois mira, nada, 24.000 euros anuais, mantenimento, fontanería, arranxos varios, bueno, vacacións un mes. Todo correcto. Perfecto, pois nada, bótalle unha ollada e se te parece ben, pois asinas abaixo, vale? E ti que tal estás co de Ana? Xa me dixo o teu pai que, bueno... Non te preocupes. Xa son maior. E no piso que alugaches estás ben? Precisas algo? Non, de verdade. Está todo ben, Ok. grazas. Pois moi ben. Aí está. Pois xa estaría todo. É curioso, esa segunda alumna antiga con que me topo hoxe. Da miña promoción? Non sabería decirche. Hola. Bos días, desculpado o retraso. Bos días. Salvadora, grazas por prestarte a isto. E grazas a ti tamén por acompañala. Non é nada. Dixéchesme por teléfono que estabas casada, verdade? Sí. E que tal a relación co teu marido? Noxenta, eu creo. Por qué? Porque ás veces as cousas son así. Entendo. E a nivel máis íntimo, sexual... Avoa, eu case que vou ir marchando, vale? Nunca nos puidemos satisfacer mutuamente. Ilía cas súas amigas de Ourense. Eu ia co meu amigo de sempre. Ia con el, ata que o meu marido nos descubriu. Entón, despois xa non me puido ver máis. Nin a min, nin a ninguén. Que espectáculo. Grazas pola comida. Nada, muller. Hoxe por ti e mañán por mí. Que tal a mañá? Ben, moi productiva. A entrevista que tive en ca señora foi moi interesante, a verdade.
E ti que tal? Ben, a verdade é que xa viña co contrato medio firmado. Boísimo polo, eh? Grazas. E tes aficións? Gústame correr e nadar. Facer senderismo. Chica deportista, que me dera. Se queres, despois podemos ir polo monte. Non. Teño que traballar. Veña, muller. Comemos rápido e imos. Non, vai ti. Eu encárgome de recoller isto, vale? E ti que fas aquí? Traballar. Consegui un mes do meu pai e aquí estou. Ti polo teu libre, non? Sí. Sí, e tamén por economía. Compartir casa nun pobo, pois, renta máis, claro. Bueno, a verdade é que non tes cara de clase obreira. Podo ter moitas caras. Non te preocupes. Desculpa o despacho improvisado, pero estou arranxando o meu e a zona máis íntima da casa. Non te preocupes, ten encanto. Non sei se pode axudarche co teu investigación. Ti só tes que ser sincera, vale? Lorena, cando tes relacións sexuais, síntaste querida? Querida, non. Síntome desexada. Podes desarrollar iso? Pois desexada como un obxecto. Con homes da miña idade, con homes de máis, pero non me sinto querida. Pero buscas. Non, non o busco. Facía. Ser amada por un home uns minutos facíame sentirme eu. Ata que me din conta de que iso non era eu. Pasa. Hola. Hola. Xa rematei por hoxe. Alégrome. Podoche facer unha pregunta? Sí, dime. A ti gustanche as mulleres? Sí. É un problema. Estiven pensando en... Poderíamos ter unha cita. Poderíamos. Entón? Entón, que... Se ti es quen a propón, eu decido o que. Vale. Vale. Unha clase de baile. Non. Non, que non sei bailar. Muller, si non sei eu. Vale. Rebeca. Creo que teño un recordo teu. Esperaba que foras consciente dende o principio. E fun. Inconscientemente, pero fun. Tería como 17, 18 anos antes de marchar do pobo.
Fuches a primeira en dicilo no pobo. Eras a miña heroína. Sabías que era eu cando viñen? Non. Ben, sería incómodo. E cando... Non sei. Estabas na porta e souben que eras ti. Na porta. Na porta. Quero que me entrevistes. Como? Que quero ser eu a terceira entrevista ao teu libro. Que me vas contar? Moito. Pero iso será máis adiante. Agora empecemos polo principio.